Moi bo día a todos, saúdos aos galegos que estades espallados por os diferentes rincóns do mundo. Algúns de vós estades aínda empezando o día, outros, como os que estamos aquí en Hora Galega, xa o temos bastante avanzado, e mesmo hai algún outro rincón que probablemente xa tivese anoitecido. Grazas en esta tarde por acompañarnos. Estamos desde o Instituto de Formación Profesional de Audiovisual de Bouzas, en Vigo. Desde aquí vamos a falar de algo moi interesante de cultura galega, concretamente do cine galego, e facémolo para todo o mundo. Eu quero agradecer a todas esas persoas que non as vedes desde ese lado da pantalla, pero que son os que fan posible que hoxe poidamos estar nas vosas casas, nos vosos despachos, nos centros galegos do mundo que nos están seguindo este momento. Refírome aos rapaces, aos mozos que están estudiando audiovisual neste instituto, pero que, como veremos ao longo desta xornada, dentro dunhos intres, pois son auténticos profesionais que dentro de moi pouquiño tempo van a estar traballando no audiovisual galego para que siga brillando tan ben como ata agora. Nos quixemos escoller este lugar para facer chegar un programa, un novo ano a todos os galegos do mundo. Ese programa que facemos en colaboración coa Academia Galega do Audiovisual e que o que pretende é que o cine galego, o mellor cine galego, poida chegar a todo o mundo. Facelo a través dos nosos centros galegos, que os galegos de calquer rincón do mundo poidan seguir, pero aínda máis importante, que nós, os galegos, sexamos os embaixadores do noso cine e desde os nosos centros o poidan ver aquelas persoas que están en moitos dos países de América, de Europa ou do resto das comunidades autónomas. Para poder facer esta presentación, acompáñanme aquí, como podedes ver, Anxos Fazáns, que é directora de cine e, ademais, é unha das persoas que conforman a xunta directiva da Academia Galega do Audiovisual, que é a que fai posible tan bo cine en Galicia e que tamén o poidades disfrutar desde as vosas casas. E tamén, claro, como non, acompáñanos quen nos acolle, o anfitrión, quen dirixe este instituto, que é Miguel Anxo Fernández, e que lle agradecemos especialmente que nos acolla un novo ano e que poña estas magníficas instalacións a dispor deste programa da Secretaría Xeral de Migración e da Academia do Audiovisual Galego. Non os vedes, non están aquí nesta parte das cámaras, pero eu tamén quero saudar o noso xefe territorial de Educación, que tamén nos acompaña nesta tarde, e, como non, a nosa subdirectora de Comunidades Galegas, porque, digamos, que ela é a máxima responsable no traballo cotiá co propio director e xerente da Academia de Audiovisual para dar o soporte técnico que todo isto poida ser posible e poida selo nos próximos meses, porque isto empeza hoxe. Pero eu, antes de nada, quería darlle a palabra e que nos poidera decir, saudar, o que estime conveniente, o noso anfitrión, Miguel Anxo. Moitas gracias, Antonio. Bueno, nós estamos encantados dende o Centro Integrado de Formación Profesional Audiovisual de Vigo, o CIF, de colaborar un ano máis coa Secretaría Xeral de Migración e tamén coa Academia Galega do Audiovisual, pois na difusión da cultura galega e, neste caso, do cinema galego. Nesta escola fórmanse persoas que aspiran a traballar nese sector, no sector audiovisual. De feito, nalgúnas das proxeccións que ides ver no ciclo, nalgúnas das longametraxes, traballaron directamente alumnos que foron nosos, e alumnas do noso centro. E, como ben dixo Antonio, agora mesmo están retransmitindo este acto, porque a filosofía do centro é traballar, adquirir competencias profesionais traballando, é dicir, formándonos e traballando ao mesmo tempo. Na escola fanse prácticas deste estilo, tamén facemos curtametraxes de ficción, curtametraxes documentais, e, bueno, todo o que podamos colaborar e aportar algo a este proxecto, pois aquí nos terede sempre. Pois moitas gracias, Miguel Anxo. A verdade
e que, bueno, vades a poder comprobar, ou xa o estades a comprobar, que magníficos profesionales se siguen formando en Galicia para que o noso audiovisual siga chegando aos niveles máis altos, non só para disfrute noso, por suposto, senón a nivel internacional. E, por certo, eu quero aproveitar, dado que nos estades escoitando desde moitos lugares do mundo, xa que Galicia nestes últimos tempos está traballando intensamente para que os galegos vivan donde vivan, poidan volver a nosas terras se o queren, é dicir, poidan retornar. Fixadevos, aquí hai unha oportunidade. Vir aquí, vir a estudiar, formación profesional deste ámbito do audiovisual e logo traballar neste sector tan importante en Galicia. Pero, bueno, aqueles que xa poidades ser profesionales deste ámbito, decirvos que, por suposto, aquí tamén hai moitas opcións para poder facelo. Pero non me estendo máis, porque seguro que o que vos interesa saber que vamos a ver neste ciclo de cinema do audiovisual galego. E o primeiro que vamos a facer é presentar unha pequeniña escolma para abrir boca do que van a ser as películas que vades a poder ver nos próximos meses. Águila 2, en posición. Águila 1. ¡Todos al centro! ¡Todos al centro, ya! Tranquilo, tranquilo. ¿Cómo va a haber niños ahí dentro? Déjalos marchar a ellos, te lo pido. ¡Son niños! ¡Calles! ¡Entramos! El niño de esta mañana es el posible donante. ¡Dispara! ¿Qué coño hace? ¿Qué pasa? Es que esto es una emergencia. Nos últimos días deronse varias cousas na empresa que temos que facer aí unha pequena revisión. Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentiño. Esta zona blanca que ves aquí non entra o aire. Xa o vexo, xa o vexo. Velo, pero non estás facendo nada para Que quere que remediar. faga? Estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. É tipo, e ocúpate do teu, sí? ¡Largo! ¡Que pares, Andrés! ¿Quieres que volvamos a cobrar o que cobrábamos Hay ahí? tantos millones ahí fuera esperando para abrir aquí. Muller fartura de loita. Acabo de enterar da fábrica. Que lles dean polo cu, que eu xa consegín chollo. Elo? Pois polo guapa que son, ou que pensas? E despois xa viron a estatura e o corpazo que teño, quedaron alucinados. Eu quero ser como así de maior. Terra nosa e a terra como ti é. Papá, esta é Ramona. Se queres, pode empezar a vir á casa a partir de mañá. Ya estamos. O vento dicía pronto hei de volver a tirar a fame a poder Me llamo Teo y vivo en el año 1989. Un día me encontré un agujero de gusano y viajé al año 2022. Mira quién está aquí. En serio, ¿tú quién eres? Soy Óscar. Soy tu hermano. Tienes que contármelo todo. El agujero de gusano está ahí. Me esperas fuera, no hablas con nadie, no interactúas con nadie y sobre todo no te muevas del sitio. Aquí. ¿Eres Elena? ¡Qué guapa! Pero, ¿tú de qué me conoces? Oscar me habló de ti. Tu padre. Digo que sería tu padre, no yo. ¿Eso es una consola? ¿Tú de qué agujero has salido? Es un teléfono, pero también tiene cámara y muchas otras cosas. ¿Cómo te llamabas? Es fillo de un primo cebreiro. ¿Teo? ¿Eres tú? ¿Y quién es Teo? El que murió. No murió. Desapareció. Cada día que pasa es más peligroso para él. Además, cuando le enviemos de vuelta tendréis todo el pasado por delante.
Os la vais a cargar. Ahí hay un agujero de gusano que lleva 1989. Yo vengo de ahí. Oscar, ¿están los niños contigo? Conmigo no. ¿Cómo que 1949? ¿No dijiste que estábamos en el 89? Mamá nos va a matar. Sí que somos capaces de volver algún día a casa y no nos morimos aquí en la prehistoria. ¿Tus auriculares Bluetooth funcionan? Acérquense y disfruten de la mentalista, la princesa Maradona. ¿Pero cómo les encontramos en el 49? Háseche moi ben. Pena que non tiveras ti un. María, ¿qué te es la barriga? ¿Preparados? ¿Listos? ¿Qué che pasa? Nada. Estou contenta. Non o parece. Necesito que me axudes. Si non me axudas, pago eu soa. Sei o teu nome e a policía está de camiño da illa. Tens que marchar, María. Marchar a onde? Pois non sei. Pero longe. Ten que pasar para Portugal. Tu aquí podes ter o nome que quiseres. Aquilo já não existe. O que existe agora é isto. Como xa puidestes ver, interesante, verdade? Todos atentos, cada un no seu ámbito territorial, á programación que faga o Centro Galego do vosso territorio destas películas para non perder ningunha. Pero, quen máis sabe destas cousas, vamos deixar que fale. Refírome a nosa directora de cabeceira nesta tarde, membro da directiva da Academia Galega de Audiovisual, Anxos Fazáns, por favor, é o teu turno. Moitas gracias, boa tarde a todos. Bueno, primeiro de todo, moitas gracias por acoller esta presentación aquí no CIF Audiovisual de Vigo. Para a Academia é moi importante estar sempre en contacto cos estudantes, reafirmar a colaboración co estudantado de Galicia, xa que sodes o futuro do audiovisual galego. Para nós é moi importante, polo tanto, este vínculo que se xera tamén con esta xornada de hoxe. Outra cousa moi importante tamén para a Academia e, por suposto, para todas as que facemos cine é o público e que as películas cheguen ás salas e ás pantallas e que se compartan. E pensando no público, pois é un público moi especial, todas esas galegas e galegos que están no exterior, que queren manter o vínculo coa súa terra, con Galicia, e son un público moi especial e que nos consta, ademais, que son especialmente cariñosos coas películas, que as reciben con moito cariño e para nós tamén son un público moi, moi, moi especial. Ademais, a cultura sempre funciona como un vínculo moi importante de conexión coa terra, aí o cine tamén penso que destaca especialmente, é moi importante para nós que estas películas cheguen e cheguen a todas partes do mundo. Nese sentido, moitas gracias á Secretaría Xeral de Migración por colaborar nesta iniciativa e facer posible que estas películas cheguen e se compartan. E agora vou falar un pouquiño destas películas. Son películas que foron finalistas da última edición dos Premios Mestre Mateo, as 4 finalistas de ficción e as 4 finalistas de documental. Temos, como sempre, unha colleita moi boa. Este ano, no documental, 4 películas moi vinculadas á realidade e á cultura, pero tamén á historia de Galicia. E na ficción, 4 películas que veñen tamén de triunfar nas salas, na crítica,
e nos festivais. Estamos nun moi bon momento para o audiovisual galego e para o cine galego e penso que estas 8 películas que ides poder ver ao longo do ano demostran isto. Máis nada, agradecer de novo ao CIF Audiovisual de Vigo e á Secretaría Xeral de Migración por colaborar hoxe e por colaborar en levantar este proxecto. Moitísimas gracias, Anxos. Creo que, según avanza isto, o interés ten que medrar. Vimos xa cuáles son as películas, vimos un pouquiño, pero quédanos ver esa outra parte, como ben decía Anxos, que son os documentais que tamén vamos a poder disfrutar en este ciclo. Por favor, adiante. Xesús Campos, tamén coñecido por Chichi Campos, foi un tipo singular. Debuxante, humorista, político, galerista, guionista. Entre os seus logros está a primeira revista de cómic en galego, A Cova das Chollas, dentro do grupo de cómic do Castro. Antifranquista recalcitrante, foi parte fundamental do Partido Comunista de Galicia dos anos 70 e principios dos 80. Escribiu nas principais cabeceiras de xornais galegos, colaborou en revistas e fanzines e perpetrou algúns dos momentos máis divertidos dunha primixenia televisión de Galicia. A súa é unha vida que resume os anos 80 en Galicia, morrendo ao pouco de rematar a década, o 26 de febreiro de 1991, con 39 anos recén cumpridos. Este ano a Xela Arias. No programa do Xe sumámonos a homenaxe a Xela. Trazou o camiño que seguirían as portas do 90. Sinto moito falarche de novo porque non teño moito novo que dicir. Sigo sentindo que non te coñezo. Xeliña era moi pipereta, porque era así unha nena que non paraba e que era autónoma. Sí, desde sempre, desde pequeniña. Ela, cando se marchou da casa, según puxo un pé fora, atouse aínda máis a familia. Nunca me atrevín a falar co resto, coas vivas e cos vivos. E ao mellor, aí onde máis corpo ten a túa memoria. Este proxecto, A Nave das Marías, nace un pouco porque lo que queríamos hacer era un laboratorio de creación, donde ellas fueran las creadoras. Tú lo sabías y lo permitiste. Es que me tengo que ir. O si no, me va a pasar lo mismo que a la abuela. Es que no lo ves. Tú no lo entiendes. Nos torturaron. Nos violaron. Nos denigraron. ¿Y vos? ¿Vos querés que me quede? Necesito una vida nueva. Esta me mata. When I was a kid, I was always interested in science. But at one point, I was interested in rocks. And I was interested in fossils. And so being on the Lucy mission is just so exciting because it ties these things in that I was excited about as a child. É tempo de achegarnos agora moito máis alá das nosas fronteiras xeográficas, porque as fronteiras da galeguidade
esténdense por todo o mundo. Vamos a saudar a centros galegos, as persoas que neste momento nos están seguindo a través do que son as tecnoloxías no continente americano, en Europa, en España, desde Brasil, desde Uruguai, desde Argentina, desde Alemanha e un poquinho máis pertiño desde Navarra ou desde Euskadi. Eu saúdo novamente a todos os nosos galegos que nos estades seguindo, nomeadamente desde Brasil, da Asociación Recreo de Anciaos para Asilo da Vellice Desemparada en Río de Xaneiro, a Esther, desde Brasil tamén, na Sociedade Beneficencia Rosalía de Castro de Sao Paulo, a Pablo, do Centro Español e Repatriación de Santos tamén en Brasil, a Mabel, desde Uruguai, do Hogar Español de Montevideo, a Fernando, ou do Patronato da Cultura Galega, a Xosé Piñeiro, pero tamén desde Argentina, vamos un pouquiño máis ao sur, desde o Centro Gallego de Avellaneda, a Natalia, desde o Centro Gallego de La Plata, a Diego, un pouquiño cerca de nós, temos no Lar Galego de Pamplona, en Navarra, a María Jesús, na Casa de Galicia, en Guipúzcoa, a Juan, e dende Europa, dende o norte de Europa, pero no sur de Alemanha, temos o Centro Español de Ingolstadt, a Enma. Como podedes ver, demos un repaso por a xeografía de América, de Europa e de España. Saúdos, agradecementos por acompañarnos nesta tarde nosa, nesta mañá para os que están en América, agradecervos tamén que desde as vosas entidades participedes neste ciclo e sexades o instrumento para que o cine galego chegue moito máis alá das nosas fronteiras de Galicia. E para falar en nome de todos eles, eu voulle ceder a palabra a Diego, que está en La Plata, pegadiño en esa quinta provincia galega que é a cidade de Bos Aires. Que tal, Diego? Antonio, María, a los presentes, los pueblos también a la Comisión de Entrenamiento Académico, Clínica y Terrestre, y un saludo especial a los compañeros que se encuentran aquí del Centro Gallego de Cruz. El Centro Gallego de Cruz tiene que empezar con un agradecimiento por esta actividad, la cultura gallega y española. Vale, entonces puedo tocar con a los amigos y a los vecinos de cada una de nuestras comunidades. Es un honor poder ser parte de esta hermosa iniciativa que nos permite fortalecer los lazos culturales y promover el talento de nuestros creadores. Uno de los principales objetivos de nuestras entidades es la promoción de Galicia en los países donde lo vivimos. Consideramos que no hay mejor manera de hacer esto que a través del audiovisual gallego que respecta la calidad y creatividad de nuestros artistas y cineastas. El ciclo de este material es una plataforma excepcional para dar a conocer estas obras y para que nuestra comunidad pueda disfrutar y sentirse más cerca de su sueño. Queremos expresar nuestro sincero agradecimiento a la Secretaría Nacional de Migración y a la Academia Galega de Audiovisual por hacer posible esta iniciativa y por habernos dejado uno de los centros para difundir la cooperación. Es un placer trabajar con vosotros y esperamos seguir colaborando en futuras ocasiones. Desde la ciudad de La Plata enviamos un respetuoso saludo a todos los presentes, a todos los gallegos del mundo y le damos gracias a todos por este éxito. Moitísimas gracias, Diego. Moitísimas gracias a todos por estar neste día con nós. Eu sei que algúns de vos, ademais, tuvo que facer un esfuerzo importante. Hai obrigas familiares, hai obrigas de índole laboral, pero eu tamén sei que todos aqueles que forman parte de cualquera das casas de Galicia, dos centros galegos, do lar galego en cualquier parte do mundo, é porque teñen de maneira moi especial ese sentimento de galeguidade no seu corazón e, polo tanto, sempre poñen ese esforzo para que os demais galegos e o resto da comunidade onde viven pois poidan acercarse á nosa cultura. Ese obxecto, para nós, como Secretaría de Migración, tamén a Academia de Audiovisual, é un auténtico orgullo poder colaborar con vos e o noso agradecemento moi, moi importante.
Eu reitero a esta casa que nos acolle o poder desenvolver esta presentación desde aquí, reitero o agradecemento a estos magníficos profesionales de producción, de sonido, da parte audiovisual, os cámaras, seguramente Miguel Anxo podría describir con maior precisión todos os técnicos que hoxe nos acompañan. Graciñas por acollernos nesta casa, a verdade é que é un auténtico placer e é unha mostra evidenciar como quen está aprendendo xa é un profesional en cernes que en nada vai a poder traballar da mellor maneira que o noso cine, que o noso audiovisual cada día pois chegue a máis rincos do mundo. E, por suposto, Anxos, moitísimas gracias novamente. Academia, moitas gracias a ti por acompañarnos hoxe. É un luxo poder contar pois cunha directora en primeira persona falándonos deste ciclo que máis podemos pedir. E eu convoco vos a todos os que nos estades vendo. Todo empeza dende xa. Eu mismo, na próxima semana, estarei en Brasil, estarei no Río de Janeiro, no Recreo de Anciaos, para iniciar o ciclo coa primeira película, o día 6, por lo tanto xa, a semana próxima. Ya a partir de aí, ábrese esta multicine galego españado polo mundo para que ata o mes de novembro poidades ver todas estas películas e documentais. Feliz Cine Galego.